É unha das 5 estradas provinciais do Concello de Ourol nas que a Deputación acometeu obras de mellora nos últimos meses. En total, a institución investiu 350.000 euros nestes traballos, cos que se rehabilitou o firme con aglomerado en quente en diversos treitos destas vías que vertebran o municipio mariñán. O presidente provincial, que comprobou o resultado das obras xunto co rexedor de Ourol, Luís Pajón, subliñou que para o Goberno da Deputación a mellora das comunicacións é unha prioridade. Unha boa rede de estradas é fundamental, dixo, para o equilibrio territorial e para o desenvolvemento do rural, porque axuda a fixar poboación, achega servizos á veciñanza e incentiva a través da obra pública a actividade económica en tempos de crise. José Tomé tamén supervisou neste caso no Concello de Burela as obras que está a cometer a Deputación para crear unha glorieta á altura do cemiterio. Xunto ao alcalde burelés, Alfredo Llano, comprobou o estado dos traballos que mellorarán a seguridade desta vía que dá servizo á veciñanza para acceder ao Camposanto e tamén aos usuarios que se desprazan ao Miradoiro, Montecastelo, no Valadouro e ás parroquias de Rúa e San Román en Cervo. Esta actuación, na que se inviste máis de 42.000 euros, inclúe movemento de terras para crear unha esplanada anexa ao cruzamento, aglomerado, sinalización e pintado da glorieta con marcas reflexivas brancas e a colocación de biondas.